Hoxe a revista Fin de Semana chegouse ata a casa do home máis feliz do mundo. Por isto, por ter auga corrente? Non o creo, senón por isto, por ter un grifo de cervexa na súa propia casa. Poder cargarse na súa propia cociña e ir para a cama. Dígame se isto non é a felicidade máis absoluta. Todo empezará fará un tronto 2 anos que me dixe a muller: "Tô hasta o carallo de que chegar borracho á casa". E dixe yo: "Tranquila, comer sinda, que non volvo a chegar borracho". E así foi, non volvín chegar borracho. Ora borracho vai aquí na casa con este grifo de cerveza. Mira que maña lle poño a botar as cañitas. E así foi como empezou a etapa máis feliz da miña vida. Moita xente di que o día máis feliz da súa vida é cando nace o seu fillo, ou o día da súa boda. Merdadas. Non hai como que che poñan un grifo de caña na cociña. É a mellor sensación do mundo. Si, ahorita de bar de baixo está moi contenta con nós, é onde temos conectado o grifo da caña. Agora o seu chaval xa non lle fai tanta gracia, que ten que carrexar os barriles. E outro día quixo me bañar, veume no portal, casi me estabas a mí. E estaba por loco te ve a cobra. E nada, o outro día que pasou foi que me chamou da gestoría, que me dixo: "Mira, ou baixo o consumo de cerveza, ou vas ter que vender o coche". Que lle den polo cu ao coche, foi a miña primeira resposta. Despois dei-me conta de que non podo ir andando hasta o puticlub, que é moita camiñata. E haberá que contarse un pouco. Por mí nada, o que me preocupe é o meu chaval de 8 anos, que está moi aficionado á cerveza, a ver como lle quito ahora o vídeo. Se, onde pa maña vai ter pa birra, ten aquí o grifo conectado ao noso bar. Bueno, non sei no que non é da miña muller, eu é que non podo ter nada ao meu nombre porque é logo queimo. Además, ahora estou sin traballo porque non lo quero buscar. Chichi! Dios, pero de que teño grifo da caña moitos saltamos adeguados, mancho, non me salí da casa. Voulle botar unha Birrita, ahora que non me están vendo. Hostia! Vémonos mañá na festa do Percebe.